Grazas, presidenta. Teño que empezar por lamentar e manifestar a miña vergoña polo que acaba de suceder nesta Cámara con un presidente dunha comunidade que xustifica o acoso sexual ás mulleres e, polo tanto, xustifica a violencia de xénero. Non merece ser presidente e as mulleres galegas teñen que saber que a súa vida non está segura en mans do señor Núñez Feijó. Señora Martínez, non teño que recordarlle que os debates se sustancian en cada punto tema, e que vostede tivo unha representante do seu grupo nas preguntas ao presidente. Por favor, céntrese agora na cuestión. Céntrome na cuestión, pero a miña indignación como muller non ten nada que ver coa portavocía deste grupo. Os informes do Servicio Galego de Saúde, según o xerente da área sanitaria de Vigo, Félix Ruibal, recomendan a demolición da torre do Hospital Xeral. Supoño que será para especular con elas, xa que no pexón de Vigo, toda a Praza dos Cabalos vai con torres de vivendas de alto standing. E o mellor o que quero o Partido Popular é construir unha torre de vivendas de alto standing. Pero o Concello de Vigo di que debe conservarse e a poboación de Vigo quere que se conserve. O seu dono, a Tesorería Xeral da Seguridade Social, e non ten ningún plan para a torre. A posta en marcha do Álvaro Cunqueiro valeirou máis de 83.000 metros cadrados de patrimonio público en Vigo, repartidos en 5 edificios: Hospital Xeral, Policlínico CIES, Centro de Especialidades de Colla e a Doblada e o Psiquiátrico Rebullón, que afrontan un futuro incerto á espera de que a Administración lle asigne novos usos. O Xeral abriu en 1955 co nome franquista de Residencia Almirante Vierna. El Xeral era un edificio emblemático cargado de historia e non debe terminar abandonado. O CIES, proxectado polo arquitecto Xosé Barbó e aberto en 1967, tamén é un edificio emblemático na cidade. A ubicación céntrica do Xeral e do CIES os fan óptimos, sen embargo, para ter un uso sanitario. Hai que dar un uso social ao edificio, nunca especulativo. Na cidadanía de Vigo o debate está aberto. Empregalo como centro sociosanitario, empregalo como centro de alta resolución, cirurgía ambulatoria. Outras propostas valoran que as instalacións, al igual que os centros de Colla e a Doblada, casi non necesitan reformas para convertirse en residencias para persoas sen teito. Hai quen propón que o centro de especialidades de Colla se sea destinado a garderías e a torre do Xeral a centro de día. Tamén proponse retomar a bella idea de destinar o Rebullón como centro de rehabilitación de grandes lesionados medulares. Pero o importante é que se decida canto antes o futuro uso público destes edificios públicos para evitar a súa ruína e deterioro. O colectivo de comerciantes do entorno do Xeral calculan 600 os postos de traballo que xeraban e os preto de 200 locais que rodeaban o Hospital Xeral e que se están vendo obrigados a pechar tras o traslado da actividade da torre de hospitalización ao novo Hospital Álvaro Cunqueiro. Polo tanto, vou votar a favor desta proposición non de lei, a que lle presento unha emenda, xa que ademais da torre considero de máxima importancia decidir cal vai ser o destino dos demais edificios públicos que quedaron sen actividade como resultado da inauguración do Álvaro Cunqueiro. E recordo que a área sanitaria de Vigo é deficiente en moitísimos servicios sanitarios e sociosanitarios. Non temos ningún centro de longa estancia, non hai ningún un centro en Galiza para recuperación de lesionados medulares tendo que ir a Toledo. Polo tanto, hai carencias moi serias nesta comunidade que poden ser cubertas hoxe grazas a esos edificios públicos sanitarios dotados e estruturados para atención sanitaria que non necesitarían reformas e que darían resposta aos problemas sanitarios e sociais máis graves da cidade en relación coa sanidade. Polo tanto, presento unha emenda para que se presente tamén un plan de usos públicos para o Policlínico CIES, os centros de especialidades de Colla e Doblada e o Psiquiátrico Rebullón. Espero que se acepte esta emenda, en caso contrario votaré igual a favor da proposición non de lei. Muchas gracias. Grazas, señora Martínez. Grupo Parlamentario.